un artista con un concepto persoal que fuxe de modas temporais, que fuxe de calquer tipo de estilo puntual ou de modismos, e que ten un compromiso persoal coa pintura e coa arte, coa creación en realidade. Para min a pintura é un todo, o sea que o dicir que eu pinto un paisaxe, unha figura ou unha natureza morta non deixa de ser unha maneira de chamarlle, non? Basicamente eu son unha persoa que vivín de moitas fontes, non? Desde o paisaxe que eu vin desde que era neno hasta as cousas que me contaron e hasta, lógicamente, o que me entrou pola vista, non? Museos que vin, colegas que teño, etc. E todo eso foi formando todo isto hasta hoxe.